30 graus, Lisardo, 30 graus de temperatura. Solo pensades en comer, carallo. Asado, veña a comer. Solo pensaba que a mí entra me famo. E o que levas? Andas a dieta, tes razón. Vai ali que che vixile un momento. Nesta época que duro, Vixille a dieta na Lisardo, a ver como a leva. Ai, non me teño. Que fai? Hombre, Lisardo, ¿qué tal, hombre? ¿Cómo? Anda con o teléfono. ¿Cómo está? ¿Qué tal? Estou farto. Está farto. E logo xa deixo a dieta, entonces, para estar farto. Que di? Oi, perdona un momentiño, que estaba aquí falando con a miña señora, me. Falando? Langostinos. Eu falar chámolle outra cosa, pero agora a xente está parva cos teléfonos aí todo o día. Langostinos. Bueno, entón, que pasou? Que está cheo logo, sí? Cheo, xa me gustaría a mí estar cheo, home. Non ve que ainda estou coa dieta do outro día. Perdón. Como que dieta do outro día? Pero non me diga que ainda sigue usted comendo erva, home. Dixen que había que... Disculpa un momento. Bueno, carajo, non hai langostinos. Bueno, cigalas. Cigalas. Moi ben. O de usted... que non se pode comer tanto, que pilla cada enchente que despois ve como se pon. Non ve como está. Pero que non hai enchente ninguna. O que estou é cheo de... De pasar fame, entende? Que generosa, colleu no peito e ao día de noche, bueno, fíxeme cenar unha sopa e unha tortilla francesa, entende? E onte comí unha rodaja de merluza cocida que nin siquiera lle botou cebola, carallo. Así non se pode vivir, home. É vida. A ver, entendo que é unha situación un pouco difícil, pero, bueno, que quere que lle faga eu? Espera un momentiño, home, espere. Capón, que capón, home, capón? Ai, miña muller, dame capón. Ainda comemos capón en unha che, bueno, home. Cordero, cordero. Discúlpame, cando cos preparativos da cena de fin de ano. Solo pensan comer. Venos comer xanta a casa e estas cousas hai que darlles xa con tempo. Non depois píllanos o toro, non sabe? Sí. Pero, bueno, aquí vamos. Que a dieta esa aquí, entonces, mira, reviso ou modificámoslo un pouquiño. Non quero que me revise, quero que me quite, quero que acabe con ela, entende? Quero que chame generosa e que lle diga que podo comer chourizos e que podo comer churrasco e que podo comer turrón e que podo comer de todo, se non mata má fame, entende? Dios, vale. Veu tarde, aí eco. Tranquilo, a ver. Deixe a dieta, A dieta non lle fai mal ningún hostia, a dieta, Non fai mal. Home, mire pai que non lle pechou o chaleco, home. Quere, deixe un pouco a dieta. Chaleco non pecha porque generosa meteu na lavadora a hoja quente e encolleu, que é de perlé. O perlé o que ten, que encolle moito. Espere que anda aquí outra vez. Lenguado. Bueno, carallo, lenguado. Rodaballo. Que lenguado. Rodaballo, en fin de ano. É que, discúlpame, que agora metémoslle 3 platos para fin de ano, porque despois meu cuñado é moito de falar, di que queda con fame. Usted sabe como é a xente, que despois falan. A xente na casa dos máis come maravilla, con nadie les comen pan, pero... Claro, pois aí está o problema. Pero mira unha cousa que lle vou dicir eu, que xa que vexo que anda usted organizando a cena, logo, fin de ano e non vai poñer vieiras. Ostras, é verdad. É que unha cena sin vieiras de fin de ano, eso non... É mellor ir pa cama, home, por Dios. Espere que lle poño aquí. Ou unha centola. Cariño, vieiras. Centola tamén. Ou unhas nécoras. Nécoras tamén. Un lubricante con salsa rosa. Tamén. Xamón. Tamén. Churrasco. Cochinillo. Non sei se dá moito, espere. Tarta de Santiago. Dale, tamén. Tarta de 3 chocolates. Vai a modo que non dou escribido. Tarta de queijo. Tarta de flan de café. Flan, piña, melocotón. Pare. Piña, melocotón. O que si é? Usted xa dervaría, parece a mí que está... Pode ser coa debilidade, baixame a cabeza. Está dervariando, porque usted meter fruta... Ande, mire, voulle dar unhas vitaminas para que me as colla para contrarrestar os efectos da dieta, non sabe? Mire. Cólleme estas vitaminas, ahora ir para a casa. Cóllame esto ali, tome. Pero eso mantén algo. Esto son vitaminas, porque usted dervaría. Tanta dieta parece a mí que dervaría. E mire, para que vexa... Tauritón. Que eu tamén teño espírito navideño. A consulta doxe vai quedar en 4.200 euros. Home, doutor Bellino, 4.200 euros por unha receta de unhas vitaminas parece algo caro. No. Mire, sonlle 200 euros pola consulta e 4.000 euros por isto. Pero... non me diga que... Usted é un santo. Non me esperaba isto,
Como? Factura 13 de septiembre de 2013, 450 euros. Era lo que esperaba que lle fuera paga de Navidad. A ver se vai Pero pagando. me cago Dios. No, Pero, vale. voulle dar eu, Hai que tomar as cosas con humor, hombre. Hai que tomar as cosas con humor. Tomas cosas con humor, hombre. Tomas cosas con un pouco de humor, hombre. Esto, Lisardo, pasa, Ai, que pouco estás a dieta. Isto non podes, E isto, ademais, non non é podes. daqui, non é daqui. Ti non estás afeito a esta, o teu estómago